Miñas donas e meus señores, no ano 1911, uns galegos traballadores emigrantes na Habana, coa parroquia de San Vicente de Cabongo como un lugar común de orixe, únense para proceder á fundación dunha sociedade
universidade cuxa única finalidade era construir, dotar e poñer a disposición da xuventude unha escola moderna con idearios e métodos pedagóxicos de vanguardia, integradora e exenta de partidismos. Se baixo as arcadas desta igrexa volvemos a mirar atrás e valoramos o que supuxo a fundación da sociedade e construción da escola, atoparémonos unha fermosa historia chea de entrega e sacrificios que no ano 1915 permitiu poñer en marcha o soño de moitos dos nosos devanceiros, ter en Camurgo unha escola moderna e digna, como foi a Escola da Tenencia. Agora que transcorreron 100 anos e que pasaron polas súas aulas moitas xeracións de veciños de Camurgo, das que algunhas xa non están connosco, só nos queda render homenaxe a todos os que fixeron posible que a ignorancia marchara destas terras, que a cultura chegase ás nosas xentes, e que a formación e a prosperidade que a ocupación instructiva achegou a todos nós se manteña no futuro, como recoñecemento aos que hai agora tanto tempo traballaron para facer daquel soño unha realidade. É o día de hoxe unha ocasión para mostrar ao mundo que as persoas que dedicaron parte da súa vida e patrimonio a facer realidade a ocupación instructiva, tanto no momento fundacional como no século transcorrido desde entón ata hoxe, non serán esquecidos e que o seu exemplo permanecerá vivo entre nós. Como xente de ben que somos, o agradecemento que les expresamos hoxe será a forza que nos dá para que estean presentes entre nós sempre. Manteremos entre todos os veciños de Camurgo a súa obra erguida como símbolo de unión, de entrega e de altruismo sen límites.
Como abandonados los ídolos, os volvisteis a Dios para servir al Dios vivo y verdadero y vivir aguardando la vuelta de su Hijo Jesús desde el cielo, a quien ha resucitado de entre los muertos y que os libra del castigo futuro. Palabra de Dios. Los fariseos, al oír hablar a Jesús, quisieron callar a los saduceos y se acercaron a Jesús, y uno de ellos le preguntó para ponerlo a prueba: Maestro, ¿cuál es el mandamiento principal de la ley? Él le dijo: amarás al Señor tu Dios con todo tu corazón, con toda tu alma, con todo tu ser. Este mandamiento es el principal y el primero. El segundo es semejante: amarás a tu prójimo como a ti mismo. Estos dos mandamientos sostienen la ley entera y los profetas. Palabra del Señor. Para que la Iglesia llegue a ser verdadera comunidad de amor fraternal, roguemos al Señor. Para que cesen los odios, los recelos, las venganzas, las divisiones y sea posible creer en el amor, roguemos al Señor. Para que comprendamos que no hay amor de Dios sin amor al prójimo, incluso al enemigo, roguemos al Señor. Para que pongamos amor donde no hay amor y así encontremos el amor, roguemos al Señor. Por todos los que hoy recordamos y por nosotros pecadores, oremos al Señor. Hacemos nuestras propias peticiones. Oremos al Señor. Escucha, Señor, nuestra súplica, tú que eres compasivo, por Jesucristo nuestro Señor. Hoxe é un día grande para nós, porque recordamos aquel dito de que todos os males solen traer un ben. E vámonos comprobando a través do tempo e a través das circunstancias. Hoxe conmemoramos a fundación dos 100 anos daqueles homens. Non sei se había mulleres tamén, non se fala nada deles, pero eu imagino que sí, porque miña nai tamén foi emigrante. E así como miña nai foi emigrante, supoño que naqueles tempos tamén as mulleres emigraban. Pero o caso é que o que temos de historia solamente figura, por o que eu sepa, os homens na fundación desta sociedade que nos honramos de pertenecer a ela e tratamos de poñela ao día sendo continuadores do espírito de aqueles fundadores. Sabemos todos que a emigración en sí é un mal, pero, polo dito, todos os males solen traer un ben, neste caso foi así. Aqueles homens, e tamén, como dicía, supoño que mulleres, ali descubriron que a persona non solamente necesita o pan material de cada día, porque ese foi o motivo de deixar a nosa terra e ir a descubrir novas terras, porque de ali chegou a noticia que había pan material para comer. Pero aquela xente nosa foi descubrindo que, ademais dese pan para comer, había outro pan que era tamén fundamental. Era o pan da cultura. E aqueles homens,
como aquelas mulleres, inteligentes como eran, porque unha cousa é que as fincas non. As fincas poden ser moi boas, pero se non están traballadas, se non están elaboradas, pois quedan con eso, con a bondade. E a nosa xente ali tuvo oportunidade de descubrir que había outras cousas tamén importantes. O pan da cultura. Me imagino que falando entre eles chegaron á conclusión que chegaron. Nós, así como mandamos dinheiro para a nosa terra, para as nosas casas, temos que preocuparnos de que ali tamén haxa o pan da escola. E así saliu esta idea adiante. Hoxe ten que ser para todos nós un orgullo. Un orgullo porque aqueles homes deron o que tiñan de sí, o mellor que tiñan de sí, que era a bondade. A bondade familiar, o que chamamos solidaridade. Pero eu diría un pouquinho máis, ese amor familiar. Sentironse todos familia, e como se sentiron todos familia, sacrificáronse co seu traballo, co seu esforzo, co seu diñeiro para facer o que hoxe recordamos, a asociación instructiva da nosa parroquia. Tenemos que sentirnos orgullosos. Como nos vamos a sentir orgullosos de ter esa xente que nós tuvemos? Estamos nesta situación porque realmente hubo un grupo de homens e de mulleres que se preocuparon de facer realidade iso que é tan necesario na vida como é precisamente a enseñanza, a educación, a cultura. Recordo que cando eu salía para a escola, dicíame miña nai, Faustinino, aprende moito, meu fillo, para ir polo mundo, para ir polo mundo. Díxomo tantas veces que claro, que se sabemos todos como nenos, e o que che dito a nai vai á misa, como sobre decirse. Eu non entendía para ir polo mundo. Pero foron pasando os anos e un día le dixo, miña nai, por que teño que ir polo mundo? Meu filliño, porque na nosa terra nós temos poucas leiras e non dan comida para todos. E hai que buscar a comida afora. E non é o mismo ir preparado que sin preparación. Vai a ser entendimento. Vai a ser entendimento. Pois isto, miña xente, temos que sentirnos honrados aqueles nosos antepasados que descubriron esta necesidade. Honrados pola súa memoria. E hoxe nós temos que ser agradecidos porque de ben nacidos é ser agradecidos. Por eso que estamos rendindo esta homenaxe. E eu aproveito esta circunstancia para felicitar ao presidente da asociación e aos seus compañeros polo moito que traballan e o ben que traballan e o esforzo que están facendo para que esta memoria siga adiante e o espírito dos fundadores pois non morra e que sea apreciado, que sea tido en conta e que sea honrado como se merece. Estamos aquí na Iglesia, estamos na Iglesia honrando tamén os fundadores, os alumnos, os mestres, os socios fallecidos, porque efectivamente é o noso deber. Estamos na Iglesia porque da nosa identidade de galegos tamén entran as creencias. E iso identifícanos xunto co resto da cultura, identifícanos como que somos. É como se dice, a moita honra. Vamos a continuar a Santa Misa, pois celebrando a memoria, honrando a memoria dos antepasados e aplicando a misa con o seu eterno descanso. Santo eres, en verdad, Señor, fuente de toda santidad. Santifica estos dones con la fusión de tu Espíritu, de manera que sean para nosotros cuerpo y sangre de Jesucristo, tu Señor nuestro, que nos mandó celebrar estos misterios. Por
porque él mismo la noche que iba a ser entregado tomó pan. Dándote gracias, lo partió y lo dio a sus discípulos diciendo: tomad y comed todos de él, porque esto es mi cuerpo que será entregado por vosotros. Del mismo modo, acabada la cena, tomó el cáliz, dándote gracias de nuevo, lo pasó a sus discípulos diciendo: tomad y bebed todos de él, porque esta es mi sangre, sangre de la alianza nuestra eterna, que será derramada por vosotros y por todos los hombres para el perdón de los pecados. Haced esto en conmemoración mía. Este es el sacramento de nuestra fe. Anunciamos tu muerte, proclamamos tu resurrección. Ven, Señor Jesús. Así pues, Padre, al celebrar ahora el memorial de la muerte y resurrección de tu Hijo, te ofrecemos el pan de vida y el cáliz de salvación. Te damos gracias porque nos haces dignos de servirte en tu presencia. Te pedimos humildemente que el Espíritu Santo congregue la unidad a cuanto participamos del cuerpo y sangre de Cristo. Acuérdate, Señor, de tu Iglesia extendida por toda la tierra, con el Papa Benedicto XVI, nuestro obispo Julián, y todos los que cuidan de tu pueblo y llevan a su perfección por la caridad. Atiende las súplicas que te dirige esta familia reunida en torno a ti. Acuérdate también de todos nuestros difuntos que durmieron con la esperanza de la resurrección, y de los que han muerto en tu misericordia, admítelos a contemplar la luz de tu rostro. Ten misericordia de todos nosotros, y así como María, la Virgen Madre de Dios, los apóstoles, nuestro patrono San Vicente, y cuantos vivieron en tu amistad a través de los tiempos, merezcamos por tu Hijo Jesucristo compartir la vida eterna y cantar tus alabanzas. Por Cristo, con Él y en Él, a ti, Dios Padre Omnipotente, la unidad del Espíritu Santo, toda honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Que ante todo y sobre toda paz, como es el corazón de nadie, decímosle confiadamente: Noso Pai que estás no cielo, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, faga-se a tua vontade na terra como no céu. Dá-nos hoje o nosso pão de cada dia. Perdoa as nossas ofensas, como tamén perdoamos nós a quem nos ten ofendido. Non nos deixes caer na tentación e líbranos do mal. Líbranos, Señor, de todos os males, concédenos la paz en nuestros días, para que, ayudados por tu misericordia, vivamos siempre libres de pecado y protegidos de toda perturbación, mientras esperamos la gloriosa venida de nuestro Salvador Jesucristo. Señor Jesucristo, que dijiste a los apóstoles: mi paz os dejo, mi paz os doy, no mires nuestros pecados, sino la fe de tu Iglesia, y conforme a tu palabra, concédele la paz y la unidad, tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. La paz del Señor sea siempre con vosotros. Nos damos la paz.
Panis angelicus, fi panis hominum, dat panis cellicus figuris terminum, ores mirabilis manducam Dominum, pauper, pauper, servus et humilis. Pauper, pauper, servus, servus et humilis. Maestros, alumnos y todos los que de alguna manera colaboraron y siguen colaborando para que viva la asociación que con tanto anhelo, con tanto esfuerzo, con tanto cariño hicieron los antepasados nuestros allá en América. Pero pedimos a ti, Señor, que eres reina por los siglos de los siglos. El Señor esté con vosotros. Y como a continuación, después de la celebración misa, la resonancia floral del Qué detalle, Señor, has tenido conmigo. Cuando me llamaste, cuando me elegiste, cuando me dijiste que tú eras. Yo dejé casa y pueblo por seguir tu aventura. Codo a codo contigo comencé a caminar. Han pasado los años y aunque apriete el cansancio, paso a paso te sigo sin mirar hacia atrás. atopámonos reunidos no cementerio de Camouco para lembrar e honrar os homes que dedicaron parte da súa vida e patrimonio a fundar e manter viva a agrupación instrutiva de Camouco. 100 anos pasaron desde entón, nos que a nosa agrupación pasou por diversas etapas que puxeron a proba o firme compromiso dos homes e mulleres desta parroquia, que asumiron a responsabilidade de xestionala para que fora útil aos veciños. Estamos aquí antigos alumnos e mestres, socios, veciños de Camouco e amigos de diversa procedencia,
unidos neste acto para manifestar a nosa admiración e agradecemento pola obra que un día, alén do mar, emprenderon os nosos devanceiros e que aínda hoxe se mantén activa. Gustaríanos ser exemplo de respeto e agarimo, a imitar por todos os que, como a nós, teñen preto deles unha institución como a Tenencia e deixan que esmoreza cuberta polas hedras e a desidia máis injusta que se pode imaginar. Galicia e os galegos e galegas teñen unha débeda cos homes e mulleres que os libraron do analfabetismo cando os poderes do Estado os tiñan abandonados. Unha débeda que aínda non se pagou, pois o descoñecemento do seu labor e existencia é notorio entre as xentes do noso país. Fixeron unha escola integradora na que alumnos, mestres e pais souberon combinar esforzos para acadar ese ideal no que o ensino, medio e familia formaron un todo único no que se cultivou a instrucción das xeracións da época. Por esta e outras moitas razóns, nós hoxe sumamos o latexo do noso corazón ás verbas que un día pronunciou un dos nosos poetas maselleiros, Curros Enríquez, cando dixo aquilo de que para eles non haberá estatuas en vida, porque non as piden, nin haberán de acetalas aínda que llas concederan, pero haberá sempre un altar nos corazóns patrióticos e bendicións de gratitude na posteridade e na historia. Dende Camouco, promesa de gratitude e honra eterna, no día que a nosa sociedade cumpre 100 anos, os nosos devanceiros que fundaron e traballaron pola agrupación instrutiva de Camouco. Moitas grazas a todos e 100 anos máis de escola e cultura. Emocionarme, pero quizá un pouco no nerviosismo, un pouco por estas cousas, a verdade é que quero facer aquí unha pequena semblanza de todo o que fixo esta xente, que foi moito. Todos, además, é que o sabemos, porque o vivimos, porque fomos á escola, e porque nos sentimos, dunha forma ou outra, membros desa sociedade. En este momento, eu collo que a parroquia de Redes, a parroquia de Camouco, perdón, é unha parroquia que se manifestou con todo o seu cariño, con todo o seu poder, e con unhas ganas de honrar aquela xente que fixo tanto por Galicia, porque non hai que pensar solo na nosa sociedade, hai que pensar en moito. Aquí están representadas algunhas sociedades, vamos, de Galicia, e coido que todas teñen o mesmo mérito, e todas xuntas conseguiron erradicar o analfabetismo no ano 20, eso é moito. Eso é unha cousa que non conseguiu un goberno, que non conseguiu Europa en ese momento. En Galicia había un índice de analfabetismo menor que había en Europa. Todo gracias a uns homens que eran analfabetos, uns homens que foron a traballar, e además de ser nenos, naquela mocedade que comenzaba na emigración, foron capaces de ganar cartos para a familia, mandarle cartas a familia, instruirse, crear unha familia e retornar os que poideran. A migración non é cousa boa, como ben dicía Don Faustino, pero foi un mal menor, foi un mal necesario. Entón, agradecervos no nome dos meus compañeiros da directiva esta presencia que temos aquí, que damos a vosa presencia, e desexar que os que nos teñen que seguir, que dentro de 100 anos estén aquí tamén recordando a nosos devanceiros, aos fundadores da agrupación instrutiva de Camouco e de toda a sociedade de Galicia. Entón, non teño nada máis. Moitas gracias. Está grabando, página.
traballo como que costouche, pero moi ben.